Bueno, moi boas tardes a todas e a todos. En nome do presidente da institución, que non pode acompañarnos neste momento, de aí que eu este aquí sustituindo, dicía que benvidos a todos e a todas e un saúdo tamén especial para todo o Servicio de Medio Ambiente que leva a xestión íntegra da Reserva da Biosfera e, polo tanto, o compañeiro que aquí me acompaña, que está ao fronte desta área, que é José Luís Raposo Madalena. Oxe, a verdade é que temos unha xornada intensa en relación ás reservas da biosfera. Empezamos pola mañá coa reserva Ancares Caurel e agora, bueno, pois estamos con Terras do Miño dando xa comenzo a esta reunión do órgano de participación e para iso o punto número 1 da orde do día que todos vostedes teñen é a aprobación se procede da acta da reunión anterior. Para iso le damos a palabra a Andrea, do Servicio de Medio Ambiente. Hola, boas tardes a todos. O 3 de decembro de 2019 remitiuse o texto íntegro da acta da dita reunión por correo electrónico aos membros para a súa revisión, indicando a posibilidade de realizar observacións. No prazo establecido non se presentou ninguna alegación ao respecto, polo cal, se teñen interese, podemos ler a acta e, se non, directamente a podemos dar por aprobada. Moi ben. Gustaríame un momento tamén comentar, a partir de agora, coa tramitación electrónica, telemática nas administracións, xa os concellos, as convocatorias as remitimos por rexistro telemático, e quería saber se teñen algún inconvinte con que as convocatorias, as asociacións, entidades, se remitan por correo electrónico con acuse de recibo e logo sempre facemos as oportunas chamadas para recordar as datas de reunións e as súas confirmacións. Lles parece ben? Moi ben, moitas grazas. Segundo punto da orde do día e antes de dar comenzo mesmo, quero tamén saudar a todos os que nos siguen e están participando nesta reunión de xeito telemático. Ben, pois neste segundo punto da orde do día, a proposta de programación de actividades para todos os públicos na Reserva da Biosfera para a anualidade 2021. En ese sentido, decir que a Reserva da Biosfera do Miño ten unha programación trimestral de actividades que se levan a cabo principalmente no Centro de Interpretación Terras do Miño. En estas actividades, cada trimestre, participan do orde de 700 a 1000 persoas en diferentes actividades que son todas gratuitas e que contribúen á sensibilización ambiental e á divulgación tamén da Reserva da Biosfera. Este ano, debido ao estado de alarma e as restriccións de mobilidade e de permanencia en espazos pechados, así como as indicacións das autoridades sanitarias, as actividades que realizamos dende Terras do Miño, a verdade é que se viron moi mermadas. Por esta razón, ante a imposibilidade ou non conveniencia de realizar ditas actividades de xeito presencial, estamos arrancando un proxecto piloto de grabación de cursos de diferentes temáticas para poder ofrecer estes contidos online de xeito gratuito durante os vindeiros meses. De momento, levamos grabado 2. O primeiro deles, un obradoiro de produción e cultivo de plantas ornamentais, é un obradoiro de consumo responsable de actividades tradicionais, estos para adultos. E, por outro lado, 2 obradoiros científicos para cativos, para nenos. Iremos remitindo vía correo electrónico e informando tamén a través da páxina web da Deputación os enlaces a estes cursos para que os interesados e interesadas poidan visionalos. Do mesmo xeito, estes cursos online poderán ofrecerse tamén aos centros educativos como alternativa ao programa que comenzamos con éxito fai xa 7 anos e que consistía nas visitas que se facían aos centros educativos da provincia ao Centro da Interpretación Terras do Miño. Todo isto, claro, se a situación sanitaria o permite e podemos retomar estas visitas durante o que queda de curso escolar. Por outra parte, para poder dar continuación ao proxecto o Centro de Interpretación na Rúa, que se iniciou no curso 2018-2019, no que o personal da Diputación se desplazaba aos centros educativos da comarca de Lugo utilizando os nosos cadernos de actividades escolares, este ano ofreceremos alternativas online empregando os cadernos escolares, pero en formato digital. E
E, ademais, tamén ofertaremos aos centros educativos da provincia a posibilidade de que visiten os nosos hortos urbanos ecolóxicos do Paseo do Río Rato. Isto coa perspectiva de poñer en valor entre a poboación escolar o consumo de produtos ecolóxicos, de calidade, de proximidade e para fomentar ao mesmo tempo un hábito de alimentación saudable. Por último, xa, co obxectivo de deslocalizar estas actividades nos 25 concellos restantes da Reserva da Biosfera, fora do municipio de Lugo, dende o ano 2018 estamos abrindo convocatorias a principios de ano para que os concellos, entidades e asociacións da Reserva da Biosfera podan presentar propostas de actividades no resto de concellos da Reserva. Durante este ano, durante o 2020, a pesar das restriccións sanitarias, desenvolvéronse as actividades que a continuación lles vou a describir nos municipios da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Na Pastoriza, no local social da parroquia de Pousada, un curso de xardinería para adultos do 7 ao 14 de marzo, aínda que o último día, o día 14 de marzo, xa non puido celebrarse polo estado de alarma. O seguinte curso que se celebrou, ou outro curso que se celebrou, foi no Centro Cultural de Robra, no Concello de Outeiro de Rei, un curso de elaboración de marmeladas e licores para adultos do 19 de setembro do 2020. Na Escola Habanera de Guitiriz, un curso de poda de arbustos e árbores ornamentais para adultos, do 31 de outubro ao 21 de novembro do 20, e un curso de ervas máxicas e fabricación de ungüentos para adultos, do 7 de novembro do 2020. En Muras, na Casa do Médico, un curso de iniciación á micoloxía, o 22 de novembro do 2020. E estes serán, as actividades que se levaron a cabo neses municipios das reservas. Os concellos de Pol e de Río Torto, a Asociación A Estruga, o GDR3 Montes e Vales Orientais e o Sindicato Labrego Galego, que tamén presentaran solicitudes de cursos, decidiron finalmente non realizalos debido á pandemia. Estas iniciativas ofrécenlle á cidadanía unha alternativa que resulta lúdica e á mesma vez formativa tamén, con un carácter totalmente gratuito e que achega a poboación a coñecementos sobre os valores naturais que existen na reserva. Por esta razón, dentro das posibilidades orzamentarias para o ano 2021 e da evolución da pandemia, propoñemos abrir un novo prazo en xaneiro do ano que ven, está a puntiño xa de chegar, para a presentación de propostas de xornadas ou obradoiros para realizar en cada un dos 25 concellos da Reserva da Biosfera que queiran participar na iniciativa. E, ademais, despois de solicitudes de varios concellos da provincia e co obxectivo tamén de promover e difundir as reservas da biosfera que xestiona a Diputación do Lugo, tanto a Terras do Miño como a de Ancares Lucenses, pretendemos realizar outra convocatoria para a execución de xornadas e obradoiros ambientais no resto de concellos da provincia que non pertencen a estas dúas reservas da biosfera. Por que? Pois para poñer en valor o patrimonio natural da provincia entre a totalidade da súa poboación e para promover tamén accións de educación ambiental, de xeito que as liñas formativas ambientais desta institución abrangan a toda a provincia de Lugo, a todo aquel traballo que se leva xa feito nas reservas da biosfera, sexa non só exemplo, sino un modelo a seguir no resto do territorio. Propoñemos que se informe positivamente esta proposta para que a aprobe posteriormente o órgano reitor, por iso o someto a súa consulta. Se alguén precisa, quere alguna aclaración a respecto, pois por parte dos técnicos ou por parte de José Luís ou pola miña, lles faremos as que necesiten, e senón, pois, lles pedimos a valoración, se estamos todos de acordo, para informar dende este órgano positivamente esta proposta. Alguén ten alguna cuestión ou precisa aclaración? Sí. Sí. Simplemente, non entendo moi ben esta oferta educativa. O punto 3 de ofertar aos centros da provincia a posibilidade de visitar hortos urbanos. A verdade parece enseñarlle aos colexios da provincia, que a maior parte deles son rurais, o que é un horto,
isto como unha das grandes liñas estratégicas tampouco me parece moi... digo como parte de que vexo que as liñas deste ano pois son ben xustas neste caso. O sea, na miña forma de pensar. Vamos a ver. O tema de hortos urbanos é un tema que está aprobado de fai tempo e, bueno, cortar con eso, aunque Galicia, digo, a provincia de Lugo é rural, pois en Lugo capital tampouco non é o tema de un tema rural totalmente, e é algo que aprecian un montón os ciudadanos, xa non como unha produción que lle poda dar, senón como un distraemento, e xente que tamén, bueno, utiliza pois para algún recurso del propio, e, bueno, algún día se pode ver e estudiar de outra maneira se se ve que é máis rentable, pois outro tema, pero, bueno, o ten o Axuntamento en parte, o temos a Diputación, e cortar con el de repente, pois non o vemos neste momento tampouco acertado. No futuro, pois se poderá estudiar a mellor solución, non? Si me permite o deputado tamén, nese sentido, aclarar que os hortos urbanos están abordados nos órganos de participación e, polo tanto, aprobados nos órganos de xestión desta reserva da biosfera, que forman parte desa concienciación medioambiental e de hábitos de vida saudables e consecuentes co medio ambiente que se ven desenvolvendo dende tantos anos por parte de quen leva a xestión desta reserva da biosfera, que lle corresponde neste caso á área de medio ambiente da institución provincial, e que simplemente se trata de divulgar entre diferentes concellos da provincia, entre os máis cativos, aquelas accións que nos parecen máis acertadas, non porque o digamos nós, sino porque foron aprobadas nestes órganos de participación e de xestión para que os máis pequenos sepan o que é un horto e non só un horto uso, sino un horto con un cultivo ecolóxico, como se deben de utilizar, os hábitos de alimentación saudable, etc. É unha liña de reforzo ao que se está facendo en educación alimentaria e medioambiental, que se achega de forma voluntaria a todos os concellos, a todos os colexios da provincia que desexen coñecelo. Non ten máis que reforzar esas liñas de traballo. Por outra banda, e se me permite a ironía, o señor voceiro do Partido Popular, decirlle que nesta provincia temos moito rural, pero moitos nenos pensan que o leite ven do cartón, non da vaca. Por poñer un exemplo, creo que deberíamos de concienciarnos e de facer un esforzo. Eu non quixera afondar nun debate nesto, sino simplemente se trata de saber se damos informe positivo ou negativo á proposta que trae aquí o Servizo de Medio Ambiente para a programación de actividades para todos os públicos na reserva da biosfera para 2021. Simplemente decir que me parece pouco ambicioso un programa. Si aquí vamos a traballar todos nun programa, vamos a votar a favor, pois a verdade é que, bueno, das cinco propostas son todas moi xenéricas, e esta que parece que é a máis específica, pois, bueno, non entendo que é moi millorable, con todo o respeto. Despois, esa apreciación de que os nenos pensan que o leite ven do cartón, pois, bueno, non sei. Eu, desde logo, os de Foz que eu coñezo, todos saben de onde ven o leite e como se Perdone, o inciso que... E moitos saben o que é o horto e demais, non sei. Creo que non sei, é redundar quizás en algo que está ben, os hortos están ben, pero non é unha das accións. Señor Castiñeira, permítame, porque temos un extenso orde do día e me gustaría ir acotando. Ten vostede alguna proposta para incorporar a estas accións para o ano 2021 da que podamos tomar nota? Eu estou dicindo que para mí son insuficientes. Bueno, non ten nada máis que aportar. Moitas gracias. Simplemente xustificando a miña abstención neste voto. Vale. Alguén máis ten algo que preguntar? Si vexo que piden a palabra ali polo fondo. Gracias. Vais abrir un plazo igual que o pasado, en mes de xaneiro.
sí que notamos descoordinación a respecto do ano pasado. Fixamos a proposta, estábamos agardando que viñera unha especie de aprobación, como cando participamos no resto dos programas, e xa tarde, mal e arrastro, recibimos unha chamada. Agora, eu tiña entendido, e me acaba de confirmar un compañero, que non declináramos o de facer o do curso de pastoreo da pastoriza. Dicirme que debeu haber malos entendidos. Gostaríamos que de cara ao ano que ven, pois eso, recibíramos comunicación coas actividades que se admiten, nos admiten, para nós tamén poder programar en donde as metemos. Simplemente eso. Vale. Dende o Servizo, dende a Coordinación de Educación Ambiental, fixéronse chamadas a todas as entidades que habían solicitado cursos. En moitas situacións, claro, é que ou pola situación sanitaria que era o momento, ou moitas veces por parte das entidades, rexeitáronse executar os cursos ao final. Nos aprobamos todas as solicitudes que se presentaron, traballamos en todas. Non houve ninguna que se rexeitase de entrada. Bueno, pois estaremos, falamos ti máis eu, entón, para que non haxa malos entendidos. Pois, Margarita, recollemos a proposta. Alguén máis ten alguna aportación que facer ou alguna cuestión? Ben, recollendo a abstención do voceiro do Partido Popular, alguna abstención máis? A favor, por favor, votos. Votamos a proposta. Ou hai alguén que se opoña, porque a verdade é que aquí votos tampouco se recollen, porque quen vai a xestionar e despois o órgano reitor é quen vota e aproba. Bueno, pois recollemos así en acta, porque non é o órgano de votación este. No punto número 3, a proposta de creación dun grupo de traballo para a posta en marcha da marca da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Dicir que durante o ano 2020, durante este ano, iniciouse o rexistro da marca Reserva da Biosfera Terras do Miño na Oficina Española de Patentes e Marcas, co fin de poder outorgar unha calidade diferenciada aos produtos que se producen neste territorio, valga a redundancia, a través dun distintivo que poña de relevo a súa orixe e deste modo contribúa tamén á sostenibilidade económica do tecido agroempresarial implicado e a fixar poboación tamén no medio rural. Este foi un proceso longo no que a Oficina Española acordou a suspensión da marca porque o seu criterio podía inducir o público a erro sobre a procedencia xeográfica dos produtos agroalimentarios, sobre 5 clases de produtos. Ademais das observacións presentadas polo Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra e o propio Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Nesa resolución de suspensión tamén se establecía que ese feito podería enmendarse limitando os produtos indicados àqueles procedentes deste territorio delimitado, enmenda que foi aceptada pola propia Diputación. E así, finalmente, o 14 de setembro, publicábase no Boletín Oficial da Propiedade Industrial a concesión da marca Reserva da Biosfera Terras do Miño para produtos e servicios, para as dúas cousas. Coa salvedade de que para os produtos agroalimentarios debía incluírse unha coletilla que especifique que todos estes produtos son provenientes da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Sen embargo, o Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra presentou un recurso de alzada en novembro, reiterando as súas alegacións, ao cal respondemos o pasado día 9 de decembro, fai uns días, no trámite de audiencia que nos concederon. En todo caso, de prosperar este recurso, podería verse afectada soamente a clase 33, que é a relativa a bebidas alcohólicas, excepto as cervexas, non afectando ao rexistro no resto de clases que se solicitou. Unha vez conseguido o rexistro da marca, esperamos que a resolución sexa favorable e que, ademais, se resolva nun plazo breve. Sería necesario, despois, empezar a traballar nun regulamento consensuado cos produtores, cos empresarios, que desexen empregar este distintivo na etiquetaxe dos produtos ou dos servicios. Este procedimento de autorización de uso do distintivo da Reserva da Biosfera Terras do Miño debería de seguir, ademais,
os requisitos da normativa estatal, porque deste xeito os produtores, ademais do distintivo da nosa reserva, poderían empregar o da marca Reservas de la Biosfera Españolas, unha marca que destaca e diferencia a todos aqueles produtos naturais e artesanais do territorio recoñecidos como Reservas da Biosfera en España, actuando como unha marca paraguas que lle dá cobertura en todo o Estado español. Por outra banda, ademais de orientar esta marca a produtos agroalimentarios e artesanais de calidade, tamén podería aplicarse a servicios turísticos, a aloxamentos, a restauración ou a empresas turísticas, que poden, a súa vez, crear sinerxias cos produtores locais e promover así unha imaxe integral de calidade de produtos e servicios na Reserva da Biosfera. Por todo isto, é polo que propoñemos a creación dun grupo de traballo que poña en marcha esta marca, un grupo de traballo que sirva de contacto entre a Administración e os empresarios e empresarias que estén interesados, e para iso marcámonos 4 obxectivos principais para este grupo de traballo. O primeiro deles, a definición dos produtos ou tamén dos servicios aos que este orientado a marca, a redacción dese regulamento para a concesión da licencia de uso da marca, que ademais é necesario, e a realización de pregos de condicións específicos para cada tipo de produto ou servicio. Tamén un obxectivo claro é que no caso de que se acorda a integración na marca dos servicios turísticos do territorio, é necesario a adhesión da Reserva da Biosfera ao clube do produto turístico do Ministerio de Industria, Comercio e Turismo, e, por último, un cuarto obxectivo que é a difusión da marca e do seu procedimento de concesión da licencia de uso entre os empresarios ou empresarias da Reserva da Biosfera para promover o emprego desta marca. Nós creemos que o fomento de producións e servicios de calidade é un dos elementos con maior grado de dinamización e tamén de diversificación económica, a vez que consolida o tecido productivo local e consolida ou apoia tamén a fixación de poboación rural. Por ese motivo é polo que queremos poñer en marcha a marca da Reserva da Biosfera Terras do Miño, que, como ven, xa se leva un tempo traballando nela, con todos os avatares que isto trae, e por iso é polo que propoñemos tamén que se informe favorablemente ao órgano que despois se celebrará no órgano de xestión de xeito favorable para a creación deste grupo de traballo. E para iso, para crear o grupo de traballo, tamén facemos a proposta da apertura de un plazo de un mes durante o mes de xaneiro do ano que ven, do 21, para que todas aquelas persoas que desexen podan solicitar a súa participación na posta en marcha da marca da Reserva da Biosfera. E isto é o que lles queríamos consultar neste punto 3, para o cal tamén lles pido que se necesitan alguna aclaración, teñen alguna dúda, pois o equipo técnico que levou a cabo todo este traballo, pois seguramente estará encantado de poder contestarlles. Alguén necesita alguna aclaración? Ten alguna pregunta? Non? Entendo, polo tanto, que informamos favorablemente ao órgano de xestión. No punto 4 da orde do día hai unha presentación da Memoria Anual de Actividades do 2020 da Reserva da Biosfera que todos vostedes teñen na súa documentación. Neste punto que queremos presentarvos as actividades que se levaron a cabo durante todo este ano, unha memoria anual de actividades que quedará archivada na Deputación para que sexa consultada por todas aquelas persoas que así o desexen. Eu non sei se é moi ambiciosa ou non, pero o que si sei é que houbo moitísimo traballo. Aquí teñen o reflexo con esa memoria que recolle un total de 54 actividades neste ano, todas elas ben interesantes, que vostedes ou calquera outra persoa pode consultar, porque, como digo, quedarán a disposición archivadas na Diputación, e se agora teñen algunha curiosidade ou algunha cuestión
que queiran que lles aclaremos sobre algunha delas, pois estaremos encantados de poder facelo, así que lles pido que se necesitan ou queren preguntar alguna cuestión, que o fagan neste momento. Bueno, pois damos por presentada esta memoria anual de actividades do ano 2020. No punto 5 da orde do día, dámoslles conta da incorporación da Reserva da Biosfera Terras do Miño ao Consello Provincial de Turismo. Recordaredes os que participastes ou os que lestes as actas de reunións anteriores que en decembro do ano pasado acordamos que a Reserva da Biosfera Terras do Miño solicitase a integración no Consello Provincial de Turismo. Esta integración fíxose efectiva na primeira reunión que se celebrou no ano 2020, que foi o día 4 de marzo. No Consello Provincial de Turismo destacouse que o desenvolvemento das actividades turísticas e de recepción de visitantes baixo programas de calidade dentro do ámbito das reservas pois é un eixe estratéxico das economías de calidade e por ese motivo se valorou moi positivamente a adhesión ao Consello destas dúas reservas. O turismo sostible, que se desenvolve de forma armónica e compatible coa conservación dos recursos naturais, axuda, ademais de incrementar os ingresos que xera a propia actividade. Digo que axuda porque axuda a unha mellor xestión e a unha mellor conservación da biodiversidade, debido precisamente ao interés que cada vez teñen máis os visitantes, os turistas, polos valores naturais. E, dende logo, nesta provincia, algo deso temos. Nesa reunión de marzo de 2020, antes de que comenzara o estado de alarma, aprobáronse as liñas estratéxicas deste ano co fin de mellorar a difusión e o acceso á oferta turística da provincia de Lugo. Procurábamos intensificar naquel momento a presencia no mundo digital, actualizando o material propio de promoción da provincia, a continuación con proxectos de sinalización intelixente, o reforzo da formación das guías turísticas, o aumento da presencia en feiras e establecementos de colaboración con eventos de promoción turística de referencia no noso territorio, entre outras cuestións que se abordaban. Pensamos que a aposta polas novas tecnoloxías tamén de cara ao turismo e para os visitantes que se achegan a esta provincia ou mesmo para os que queremos ser visitantes dentro da nosa provincia e coñecela máis polo miúdo, pois é unha aposta fundamental. E é certo que esta provincia, que ata agora era unha posibilidade, hoxe é un mundo de oportunidades, porque tomamos conciencia durante todo este ano e con todas as restriccións que houbo de que cada vez máis os visitantes queren achegarse a territorios nos que poidan ter experiencias das que podan falar e transmitilas, experiencias que se realicen nun ámbito, nun medio natural, non masificadas, experiencias familiares, e cada vez iso é o que busca máis o visitante. Todo isto temos que acompañalo das novas tecnoloxías, facerlles máis fácil, máis doada, non só a chegada e a entrada na provincia, sino que poidan planificar mellor cal vai a ser a súa viaxe cando veñan aquí, dai que estemos traballando coas novas tecnoloxías. É certo que nos falta a veces hasta ter unha boa cobertura, sabémolo todos, pero son pasos que hai que ir dando, dende logo non podemos deixar de estar preparados para ese mundo que non está por vir, sino que xa está aquí. En ese sentido, é no que queríamos darlles conta tamén da importancia que ten para o ámbito turístico a entrada das reservas da biosfera no Consello. Temos outra dación de conta que no punto 6, que é dar conta da convocatoria do 7º concurso de fotografía Sendeiros das Reservas da Biosfera Terras do Miño e os Ancares Lucenses, un concurso que, como sabedes, se ven desenvolvendo xa dende fai 7 anos, que se celebra, ademais, con gran éxito, un concurso anual de fotografías das reservas da biosfera, tanto de Terras do Miño como de Ancares Lucenses. O concurso do ano pasado estivo adicado ás nosas árbores,
co obxectivo de dar a coñecer e poñer en valor o patrimonio natural das nosas reservas, fundamentalmente, e tamén o desenvolvemento destes territorios. Todos estes anos se expoñían as fotografías presentadas a este concurso, pero este ano, debido á situación do COVID-19, pois non foi posible. Por esa razón, e para difundir, por un lado, este concurso, e, por outro lado, abrir xa a convocatoria para este ano, preparamos unha exposición virtual a que se pode acceder dende a páxina web da Deputación e que, ademais, se vai a difundir en redes sociais. Para o concurso deste ano, que está motivado pola situación epidemiolóxica derivada da COVID-19, o que pretendemos é promover actividades ao aire libre, nas que, ademais de cumplir con toda a normativa vixente, se poda manter o distanciamento social e se permita tamén coñecer o patrimonio natural das reservas da biosfera, Terras do Miño e os Ancares lucenses. E por ese motivo é polo que a temática para este ano será sendeiros nas reservas da biosfera, Terras do Miño e os Ancares lucenses, incluindo tanto redes de rutas de sendeirismo e itinerarios como conxunto de vías e de camiños tradicionais, procurando que as imaxes que se obteñan nese concurso pois amosen a riqueza natural, a riqueza cultural e paisaxística que temos nestas dúas reservas. A dotación económica mantense como en anualidades anteriores, en 1.600 euros, que están distribuídos en 3 premios, un primeiro de 800 euros, un segundo de 500 e un terceiro premio de 300 euros. E, por suposto, os criterios a valorar tamén van a ser, como en anos anteriores, a composición, a originalidade e a calidade estética da imaxe. O prazo está previsto abrilo nas próximas semanas, unha vez que a convocatoria se publique no boletín oficial da provincia. E, bueno, a todos os que formades parte deste órgano, por suposto, pois vos manteremos informados por correo electrónico, ademais de polas redes sociais. O prazo vai estar aberto ata o día 30 de maio do 2021 e o que queremos é animaros a participar a todos os que estades aquí, pero que facades tamén extensivo este convite a todos aqueles que forman parte pois dos vosos colectivos ou organizacións, porque, sen dúbida, é unha actividade que alimenta o espírito e nos fai tomar boa conciencia da riqueza patrimonial, natural e cultural coa que contamos. E, nese sentido, pois, é no que vos damos tamén conta desta convocatoria do 7º concurso de fotografía das reservas da biosfera Terras do Miño e Ancares lucenses. A continuación, temos a presentación de actuacións dos proxectos LIFE Fluvial, LIFE Lugo máis biodinámico e LIFE in Common Land. No territorio da reserva da biosfera, Terras do Miño, estánse executando 3 proxectos. Son proxectos pioneiros de conservación medioambiental e de desenvolvemento sostible do territorio. Están financiados pola convocatoria LIFE da Unión Europea, que demostran a relevancia que ten este territorio a nivel medioambiental e tamén o carácter pioneiro, innovador e demostrativo destes 3 proxectos. O primeiro deles é o proxecto LIFE Fluvial, está liderado pola Universidade de Oviedo, la Indurot, e ten como socios a Universidade de Santiago de Compostela, neste caso Ibader, a Universidade de Lisboa, o Concello de Ribadeo, a Asociación Intereo, a Traxa, a Asociación de Desenvolvemento Rural Mariñas Betanzos e a Emalxa. Para presentar as actuacións que se están executando neste proxecto, vamos a visionar un vídeo que nos preparou Javier Ferreiro da Costa, que é investigador de Ibader, que hoxe non podía acompañarnos por motivos laborais nesta reunión do órgano de participación desta reserva, pero, bueno, sí que nos vai axudar pois co visionado deste vídeo que pasamos a ver a continuación. Boa tarde. Imos a facer unha revisión dos
proxectos LIFE que durante os últimos 20 anos o IBADER ven desenvolvendo na zona núcleo da Reserva de Biosfera Terras do Miño, os cales deron lugar finalmente ao proxecto LIFE Fluvial do que vimos a falar hoxe. A historia comeza no ano 2000 co proxecto Pargala da Támoga, o cal foi liderado pola Deputación de Lugo, en o cal o IBADER participou nas accións de seguimento e difusión. Neste proxecto desenvolvíanse unha serie de accións de conservación pioneiras e de gran valor demostrativo que deron lugar finalmente á declaración da Reserva de Biosfera Terras do Miño. Ademais, no apartado divulgativo xenerábanse uns importantes materiais divulgativos que ainda hoxe teñen plena validez, amosando a biodiversidade do territorio. Emanando deste proxecto saía este segundo LIFE Tremedal, que versaba sobre a conservación dos humidais no norte da Península Ibérica, a desenvolverse entre os anos 2012 e 2015 en diversos humidais do norte da Península Ibérica, e cuxas localidades de Galicia se incluían dentro da zona núcleo da Reserva de Biosfera Terras do Miño. As accións de conservación e de restauración levadas a cabo neste proxecto foron de gran importancia, acadando incluso premios a nivel paisaxístico e medioambiental. De xeito xa máis recente, o proxecto Lei Bacata para a conservación dos bosques de teixo da Península Ibérica é un proxecto que comezaba no ano 2016, cuxo coordinador é o IBADER da Universidade de Santiago de Compostela no campus de Lugo, contando co apoio da Deputación de Lugo novamente. Este proxecto versa sobre os bosques de teixo, sendo xa a propia especie do teixo un dos elementos máis enlleiros do panorama forestal galego, unha especie con grandes valores naturais e tamén culturais, así como importantes relacións ecolóxicas co resto de seres vivos que os habitan, e igualmente os seus bosques que conforman pequenas masas moi ailladas, de gran vulnerabilidade e fragilidade, pero tamén de gran valor de conservación. Por tanto, o proxecto plantexa actuacións de conservación en 15 zonas Rede Natura 2000 da Cordillera Cantábrica para a mellora do estado de conservación destes bosques, a través do incremento da súa área de ocupación mediante plantacións, a mellora da súa estrutura, mediante unha serie de actuacións de eliminación de especies exóticas ou control de herbivoría, e a mellora das perspectivas futuras destas masas a través da súa mellora de diversas medidas de conservación ex situ para a súa mellora, para a súa conservación xenética. Entre estas, cabe salentar a caracterización xenética das poboacións de teixo do norte da Península Ibérica, que, como se ve aquí, ademais, ten unha gran sinerxia coa delimitación da rede de biosfera, de reservas de biosfera españolas da rexión atlántica, co cal tamén, novamente, temos un proxecto que ten unha gran sinerxia coa reserva de biosfera e, nomeadamente, coa reserva de biosfera Terras do Miño. A información que, ademais, é moi importante desde o punto de vista científico, xa que permite facer contextualizacións e integracións co resto de información a nivel europeo, permitindo facer incluso regionalizacións ou agrupacións a nivel ibérico ou tamén a nivel do areal do proxecto. En todo caso, o proxecto tamén ten máis aspectos que teñen unha elevada sinerxia coa reserva de biosfera, xa que o banco de xermoplasma no cal se almacenan as mostras tisulares de ADN e máis as sementes recollidas polo proxecto para a conservación xenética da especie están situadas no campus de Lugo dentro da Reserva de Biosfera Terras do Miño. En canto ás medidas de difusión e transferencia das solucións adoptadas polo proxecto para a súa replicabilidade, cabe salientar que o proxecto fixo unha importante labor de intercambio de información con socios portugueses, socios a nivel estatal, outros territorios europeus nos cales o teixo tamén ten gran importancia, como pode ser a Bretaña francesa, de xeito máis recente unha visita ao proxecto Life Taxus de Portugal, un proxecto que é xemelgo a este, pero dentro da parte portuguesa, ou incluso a confrontación e comparación da conservación dos recursos dos servicios ecosistémicos dos bosques de teixo con outros ecosistemas dos proxectos LIFE a nivel europeo en Estonia. Finalmente, no que tocante a accións de difusión e sensibilización, todo tipo de festividades, actividades de celebración da Día da Árbore, talleres escolares, etc., que incluso deron lugar a varias presentacións do proxecto a nivel nacional,
a creación dunha página web na cal pode ser consultada toda a información do proxecto, as redes sociais nas cales se van anunciando puntualmente todos os progresos do mesmo, e de xeito máis recente durante o ano 2020 co confinamento motivado pola COVID desenvolveuse en colaboración coa Diputación de Lugo unha serie de materiais escolares para ser difundidos aos colexios da Reserva de Biosfera Terras do Miño, para que os mestres pudesen empregar estes materiais como formación dos seus alumnos durante o período de confinamento, dicir, material ofertado e ofrecido online. E finalmente, o último proxecto, esperemos que non o derradeiro, que versa sobre a mellora dos corredores fluviais na rexión atlántica ibérica, o proxecto Lei Fluvial. O proxecto Lei Fluvial, que comezaba no ano 2017, está previsto a súa finalización no ano 2021, é un proxecto transnacional que se desenvolve entre España e Portugal, que conta con 8 socios, dos cales o Ibader é un dos beneficiarios asociados do mesmo. Proxecto cuxo obxectivo é a mellora do estado de conservación deses corredores fluviais entre España e Portugal na parte atlántica, a través da mitigación dunha serie de ameazas e presións, como é a presenza de especies exóticas invasoras, tanto herbáceas como leñosas, a mitigación dunha serie de usos que causan unha intensificación e, por tanto, unha merma no estado de conservación dos corredores, como poden ser as repoboacións forestais monoespecíficas como especies exóticas, discontinuidade nos corredores por diversas causas nas cales non hai esa continuidade do corredor, a implantación incluso de áreas recreativas de uso público, é dicir, zonas antrópicas que tamén causan unha rotura na conectividade do corredor, e como última ameaza que foi detectada xa de xeito máis recente a presenza do síndrome de decaemento do amieiro, que está a causar unha elevada mortalidade nas poboacións no norte da Península Ibérica. Por tanto, o proxecto desenvolve accións de conservación en 8 zonas da Rede Natura 2000 de España no norte da Península Ibérica, así como unha zona Natura 2000 de Portugal. En este caso estaríamos a falar, para facer a revisión que imos a ver agora, vamos a centrarnos nas accións que se desenvolven dentro da cunca alta do río Miño, é dicir, dentro da Reserva de Biosfera Terras do Miño, que son as accións denominadas C6 e C7. Ademais, hai que ter en conta que todo o proxecto en si mesmo xa non é solamente que teña unha elevada sinerxia coa Reserva de Biosfera Terras do Miño, senón que todas as CECs do proxecto en España están incluídas dentro de reservas de biosfera españolas. As situadas nas Mariñas Coruñesas están dentro da Reserva de Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, as situadas dentro da Cunca de Eo están incluídas dentro da Reserva Río Eo, Oscos e Terras de Burón. O proxecto, ademais, ten unha gran relevancia a nivel de cumprimento de outras políticas, é dicir, ten unha gran complementariedade e sinerxia con outras políticas. E é un proxecto que está moi apoiado por todos os axentes implicados, por todas as entidades nas cales se fan accións de conservación. E aquí veríamos tanto as deputacións de Coruña e de Lugo, os concellos de ambas as dúas provincias que están implicados e tamén os concellos de Asturias nos cales se desenvolven accións de conservación. As accións de conservación están estruturadas, todas teñen unha serie, un nexo común entre elas, que é a eliminación de especies invasoras, a eliminación de amieiros mortos polo síndrome de decaemento e a restauración forestal, e despois entre elas sí que hai pequenas diferencias con actuacións específicas dependendo da súa natureza. A eliminación e control de especies invasoras faise de xeito manual ou mecanizado, non se empregan herbicidas neste proxecto. A retirada de amieiros faise nas ribeiras e sempre seguindo principios de cautela e sin afectar aos cauces fluviais, nin aos fondos, nin ao leito do río. E a restauración faise tamén ao ser espazos Natura 2000, ao beiro do propio plan director, inclúense especies autóctonas características do tipo de hábitat según o manual de interpretación da Unión Europea e do manual de Galicia, e ademais o proxecto produce a súa propia planta para evitar introducir ecotipos alóctonos dentro da mesma especie, de acordo? Entón, as especies que se empregan nestas repoboacións, falamos de o salgueiro, o freixo, o pradairo, a abelaira, o érbedo, o sanguiño, a bidueira, o loureiro, o acibro e o carballo.
A produción de planta faise na súa maior parte mediante semilleiro, recollendo as sementes, sendo creada esta sementeira no viveiro de Maceda de Traxa, que é un dos socios do proxecto, mas tamén en aquelas especies que a súa reproducción vegetativa é fácil, empregouse a técnica de creación de planta mediante estaca in situ, que permite tamén un maior arraigo e unha maior efectividade. En canto ás accións de conservación, falaríamos da primeira acción, que é a acción C6, que se desenvolve nos corredores fluviais do río Miño, é dicir, da zona núcleo da Reserva de Biosfera de Terras do Miño, con 3 localidades. A primeira no río Parga, dentro do concello de Guitiriz, no tramo do río Parga, nas inmediacións da ermida do San Alberte. O tramo do río Miño, que entre Lugo transcurre entre a Fábrica da Luz e a Ponte Romana, e o tramo do río Miño nas inmediacións da vila de Rábade. Cabe salientar que estamos falando probablemente dos tramos fluviais de maior valor de conservación de todo o noroeste ibérico, con ademais elementos moi singulares de flora e de fauna dentro dos mesmos, e en todo caso falaremos de que, seguindo os principios que comentábamos antes de cautela, unha eliminación manual dos amieiros mortos, igualmente as especies exóticas invasoras, incluso sendo leñosas, tamén se retiraron e se apearon mediante métodos manuais, solamente se empregou métodos mecanizados cando se pode acceder a través dunha pista ou dunha estrada, e a restauración do hábitat, pois, como comentábamos antes, a través do emprego de especies autóctonas. A segunda das actuacións é a mellora do bosque arredor da Lagoa do Rei, a acción C7, no concello de Rábade, na cal tamén se fixo eliminación de especies exóticas invasoras, fundamentalmente chopos americanos. Fixose unha mellora do borde lacunar para que a lagoa teña un mellor contacto co resto de ecosistemas e de medios que a rodean, é dicir, unha mellora dos medios ecotónicos da propia lagoa, ter unha zona na cal a oscilación sexa máis leve e permite o establecemento de distintos tipos de medios en función da porcentaxe de humidade que teñan, e igualmente a restauración do hábitat dos bosques húmidos ao seu arredor, creando un buffer de protección da lagoa que permite incluso mellorar a súa naturalidade e a súa conectividade co resto de hábitats. O proxecto, non obstante, ten unha forte estrategia de comunicación e de difusión pública e divulgación dos resultados, entre os cales podemos incluso citar de xeito recente a realización dun taller presencial pre-Covid pois no CEIP Terrachá de Román no concello de Vilalba, tamén dentro da Reserva de Biosfera de Terras do Miño. Ademais, un taller escolar que foi bastante divertido e moi interesante para os rapaces, xa que foi desenvolvido en colaboración cun dos personaxes dos Bolechas, esa serie de contos e de debuxos que lle gusta tanto aos rapaces, e que foi emitida no Xabrén Club da Televisión de Galicia. E nada máis, ata aquí chegamos con esta presentación. Moitas gracias pola súa atención, que teñan un feliz final do ano 2020 e unha mellor entrada do 2021. Ben, pois, despois de ver este traballo que nos presentou Javier Ferreiro da Costa, non temos máis que agradecerlle o esforzo realizado durante todo o traballo, tamén por facérnoslo chegar dun xeito tan resumido e tan didáctico ata esta reunión. Falábamos hai un momento de que no territorio da Reserva da Biosfera Terras do Miño se están executando 3 proxectos pioneiros, e nese sentido o segundo deles é o proxecto Life Lugo máis biodinámico, liderado polo Concello de Lugo, cofinanciado pola Deputación de Lugo, e que ten como socios a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade Politécnica de Madrid. Eu quero dar a benvida a Miguel Couto, concelleiro de Urbanismo Sostible do Concello de Lugo, que nos vai a comentar as novidades deste proxecto, e por eso neste momento a él lle cedo a palabra. Moitas gracias, Miguel, por achegarte ata esta institución para presentarnos neste órgano de participación este proxecto. Moitas gracias. Gracias a vos, Pilar, por darnos a oportunidade de divulgar este proxecto entre os membros da Reserva da Biosfera de Terras do Miño. Bueno, é a segunda ocasión na que faigo unha presentación relacionada con este proxecto. Algunhas das cousas van a ser en parte recordatorias, e outras trataremos de indicar cales foron os avances que ao longo deste último ano
producindo neste proxecto. A diferencia do proxecto que vimos de ver anteriormente, onde é un proxecto de rehabilitación, de conservación do medio natural, este é un proxecto un tanto diferenciador, non? É un proxecto que busca a transformación, o sea, os proxectos LIFE están basados, basicamente, son proxectos da Unión Europea que están basados en mellora do medio ambiente. Este proxecto vai un paso máis alá, porque o que pretende é a adaptación ao cambio climático. É un proxecto que a súa idiosincrasia é provocar unha transformación no modelo de planificación urbana, basicamente. É un proxecto que, como podedes observar aí, a parte do que xa comentou Pilar, de que está liderado polo Concello de Lugo como socios financiadores, a Unión Europea, o Concello e a Diputación, conta tamén como socios de aportación de coñecemento tanto á Universidade de Santiago de Compostela en todas as súas actuacións forestais, sobre todo tamén na parte que veremos despois de elementos demostrativos, en concreto co edificio Impulso Verde, que desarrollou esa parte de estructural de madeira, pois tamén así como nas accións da UPM, que están relacionadas basicamente na colaboración dese diseño de edificio tamén na diseño dunhos hortos urbanos. A financiación total deste proxecto, como podedes comprobar, son 3.588.551 euros e iniciouse en xaneiro de 2016 e a finales do ano pasado tivemos unha prórroga de un ano máis para poder desenrolar o proxecto que finalizará en decembro do ano que ven, decembro do ano 2021. Entón, dentro do proxecto, tedes aí un pouco onde se enmarca as actividades que nel se veñen desenrolando. Nesa parte inferior podese observar que unha das cuestións principales deste proxecto é que dá pecha o que se chama ao Parque Lineal Verde ou o Cinturón Verde da cidade de Lugo. Ese cinturón verde que se pode observar que está conformado pola contorna dos ríos Miño polo lado esquerdo e polo lado dereito polos ríos Rato, pois na parte norte estaba aberto e con este proxecto o que facemos é dar un peche a ese cinturón verde. O proxecto desenrólase na zona norte, como estábamos comentando, e ocupa un total de 50 hectáreas de superficie. O total onde se desenrola o proxecto son 50 hectáreas. 29,5 son basicamente na zona máis preta á cidade. Non pases, Andrea, por favor. 29,5 son na zona máis preta a cidade, que é na contorna da avenida Duquesa de Lugo, antes de chegar ao polígono do Ceao, onde se vai a desarrollar o barrio multiecolóxico, e as outras 21 hectáreas están dedicadas principalmente a actividades de tipo forestais e ubícanse entre os dous polos industriais da cidade, o polígono do Ceao e o polígono das Gándaras. Basicamente, as actividades ou as accións deste proxecto basicamente son tres, que a continuación desenrolarei un pouco máis, que é a C1, a C2 e a C3, e despois hai unha serie de accións demostrativas que son as accións que se foron implementando e están sinaladas en cada zona da cidade onde se foron desenrolando cada unha destas accións, desde unha plantación de frondosas, unha plantación de produtos enerxéticos, unha recreación de bosques autóctonos galegos ou o espacio dedicado a castiñeiros, así como o humedal que está ubicado no que será o próximo enil que une esas dúas zonas. Pasa, por favor. Aí vemos que as tres accións de planificación básicas do proxecto é a creación dun catálogo de solucións de deseño urbano, que basicamente o que se tratou aquí foi a partir de diversos ámbitos de actuación, desde actuacións en edificios, actuacións en rúa, actuacións a nivel barrio e actuacións a nivel de cidade, diseñar solucións desde un punto de vista medioambiental para diversas accións, como pode ser o ciclo da auga, como pode ser os espacios verdes, como pode ser a planificación urbanística. O sea, hai unha serie de hasta 51 accións distintas
diseñadas que poden ser implementadas, ou parte delas serán implementadas no desenrolo do barrio multicolóxico. Outras delas xa se estamos implementando en obras de iniciativa municipal en outras zonas da cidade e van a ser un escaparate, un espello para que outras administracións e outros promotores privados utilicen estas solucións técnicas como melloras medioambientales e de loita contra o cambio climático. Esa é a primeira das accións de planificación urbana deste proxecto. A segunda é o Plan Estratégico de Infraestructuras Ecolóxicas ou Plan Especial Biodinámico, que é, basicamente, nesa zona que aí aparece señalada como se estuera en Madeira, que son dous sectores urbanísticos que están recollidos no Pexón, pois o desenvolvemento nese barrio pois de un barrio multiecolóxico pensado, planificado, diseñado dun xeito totalmente distinto a como se pode facer o diseño dun plan parcial ao uso habitualmente. E, por último, a última das accións de planificación está na planificación de zonas de confort climático que posteriormente incidiremos un pouco máis en elas. Abondando na segunda destas liñas de acción, o que sería o Plan Estratégico Biodinámico, pois, bueno, o que tratamos aí é de facer un diseño dun barrio multicolóxico desde un punto de vista de cambio, de loita contra o cambio climático, basicamente. Si vamos ao que agora mesmo eses dous sectores urbanísticos que abranguen o que conhecemos na cidade como o barrio da Garaballa, pois veremos que o que tratamos de facer son unha acción de planificadora de ordenación urbana. Pero unha acción un tanto especial. En primeiro lugar, se caracteriza por ser respetuosa co xa existente. De xeito que das 286 edificacións que ahora mismo se identificaron en esa zona, de tanto vivendas como outro tipo de edificacións de outros usos, se van a conservar 246. Solamente hai 20 edificacións que algunhas están sin licencia urbanística, fora de ordenación, que habrá que derruir, derrumbar, das cales solamente, quero recordar que 4 son residenciais e os outros teñen usos de outro tipo, agrícola ou de almacenamento, de apeiros e tal. Entón, unha das cuestións fundamentales era, a hora de diseñar este barrio, como facelo? Pois o primeiro dos criterios que se tuvo en conta foi integrar, o sea, non é chegar a un sitio e arrasar co que hai, non, é manter o que hai. O diseño das vías de circulación respeta as actuales vías de circulación que hai no barrio. Incrementanse algunhas, pero sigue respetando ese diseño. Que caracteriza ou que vai a caracterizar a este barrio? Bueno, diversos aspectos, pero sobre todo a autosuficiencia enerxética. O sea, o barrio vai ser capaz de suministrar o 90% da enerxía que vai a consumir vais a producir no propio barrio, non? Con sistemas fotovoltaicos, sistemas de biomasa que se realimentarán ou se alimentarán con materiales que vamos a producir noutras zonas do proxecto. O sea, por lo tanto, é un barrio enerxéticamente autosuficiente. Por outro lado, tamén é destacable a autosuficiencia do consumo de auga, o sea, solamente que vai estar por encima do 50%. O sea, a auga que obtemos de forma natural non se vai a tirar, non se vai a verter a unha rede de pluviales, senón que se vai a aproveitar con medidas do catálogo, pois se van a recoller, se van a reutilizar para rego, etc. Son outras das características. Isto suporá unha reducción do 90% dos gases de efecto invernadero. E aquí, un dos puntos principales, un dos puntos máis importantes da planificación deste novo barrio. Multiplicaremos por 4 as áreas verdes que inicialmente estaban no Plan Xeral de Ordenación destinadas para este barrio, o sea, multiplicaránse por 4, do mesmo xeito que as áreas de servicios previstas inicialmente no planeamento municipal se multiplicarán por 2. Foméntase o autoconsumo, será un barrio que está pensado e diseñado para que a xente conviva no propio barrio, non? Que as edificacións que no barrio se planifiquen e se faigan, compartan distintos usos, desde o uso residencial ao uso de comercio, ao uso de servicios, o sea, que no propio barrio poidas desenrolar toda a túa actividade diaria da vida que sueles facer.
se primará pois, como elemento fundamental a edificación en madeira. Non? É un dos criterios que vai a obter ou a ter esta planificación, que non será obligatorio, evidentemente, pois iso vai ser promovido por promotores particulares, como calquera acción urbanística, pero o que si se primará a través de ordenanzas é que a madeira seña un elemento diferenciador dese barrio. Non? É un barrio pois orientado para vivir dun xeito diferente, onde pois, tamén teremos hortos urbáns integrados no propio barrio, agricultura en altura, agricultura vertical, o sea, unha nova forma de percibir ou de xestionar o que é unha zona de vida para as persoas. Pasa. En canto á terceira das accións de planificación que estábamos comentando, que son as zonas de confort climático residencial, que se pretende facer que acción é esta? Ou cal é o obxectivo desta acción? Bueno, pois o obxectivo desta acción é, dentro do diseño deste barrio, para aproveitar e mellorar a eficiencia enerxética dos elementos que estarán nel, é importante pois ver que materiales vamos a empregar, ver que orientación van a ter as edificacións para aproveitar todos os recursos naturais e que esa eficiencia enerxética do 90% que comentábamos anteriormente se poida alcanzar. Entón, este é un diseño, digamos que teórico, diseño teórico sobre as edificacións, sobre os materiais, sobre a orientación, para que a eficiencia enerxética de todo ese barrio pois seña moito maior. Pero como isto é teoría, non? Nos gusta pois poder demostrar eso xa en unha realidade. Unha das accións vai ser un análise dun entorno real. Neste caso, a Plaza do Agro do Rolo, que está xeográficamente situada pois moi próxima ao que será o barrio e, polo tanto, foi escollida por ese criterio. En principio barexábamos outras ubicacións, pero ao final acabamos resolvendo por esta, porque era xeográficamente moi próxima e, por tanto, as súas condicións climáticas pois iban a ser moi parecidas ou semellantes ás que vamos a poder ter no barrio, e aí faceremos o diseño e, ao mesmo tempo, que se facerán son accións para mellorar a eficiencia enerxética o confort climático desa área, non? O sea, elementos xa ad hoc, elementos xa pensados para mellorar esa área. O sea, como transformar o que é un estudo en accións xa prácticas, non? De orden práctico e que se poidan perfectamente diferenciar e distinguir. En canto ás accións demostrativas, que é a outra das partes que ten este proxecto, pois aquí o que se trata é de poñer en valor os recursos locais. Non? O que se pretende con estas accións é a posta en valor de recursos sociais, ou a aposta por unha bioeconomía circular, e para iso, pois, o produto estrela son as árbores. E para iso, pois, todas as accións que están como accións demostrativas teñen as árbores como elemento común a todas elas. Algunhas delas, pois, as árbores como a súa madeira, non? O uso da madeira principalmente como elemento estructural, veremos ahora algún exemplo. Outras, as árbores ou os arbustos como fonte de enerxía, como sistemas como especies arbóreas enerxéticas, e, por outro lado, pois, as árbores como xeneradores de produtos autóctonos galegos, como pode ser a castaña. Entón, aí, nesas accións demostrativas, pois, o que prima é, o rei son os árbores, e a partir da árbore en distintas accións. A primeira delas é unha área de frondosas, que está destinada, ou que ocupa 4 hectáreas na cabeceira do polígono das Gándaras. Aí hai 4 especies plantadas, 4 especies autóctonas plantadas, como son carballos, freixo, cerdeira e pradeiro, en marcos de 3x3, e o total ascende a 4.115 árbores. Con esta acción que queremos demostrar? Bueno, pois que somos capaces de xenerar madeira para ser despois empregada como elemento constructivo. Vale? O sea, a madeira como un elemento constructivo, a xeneración de madeira, a produción de madeira con ese fin. Outra das zonas, outra das accións é a C5,
que nesta o que se fai é pois eso, generar cultivos enerxéticos, producir materia prima que despois vamos a utilizar en sistemas enerxéticos pois naturais, sobre todo en xeración de biomasa, non? Que é un dos sistemas enerxéticos de fonte de enerxía que utilizaremos no barrio. Para iso hai pois unha hectárea destinada a este tipo de cultivos, con 600 kilos de produción de rizoma de miscanthus e 3.000 de chopos, non? Para xeración de biomasa. A C6 é unha zona de 3,6 hectáreas que está plantada de castiros, co seu obxectivo de produción de castaña que o ano pasado pois se fixo xa algunha demostración, algún magosto con castaña recollida nestes castiros, plantados en marcos de 10x10 e que ocupa un total ou xenera un total de 286 árbores plantados nesas 3,6 hectáreas. A seguinte zona, a seguinte acción é a C7, que é a recuperación dunha zona dun humedal que está ubicado entre o polígono do Ceao e o polígono das Gándaras, son unhas 6 hectáreas que estamos xa no proceso de declaración de espacio natural de interés local, de ENIL. Aí conviven 3 hábitats de interese comunitario con 28 especies protegidas, non? Entón, bueno, son unha zona de recuperación, aí sí que se parece máis ao anterior LIFE, porque é unha acción de recuperación dun espacio xa natural, donde, bueno, se fixeron tamén o mesmo que se facía nas accións que se comentaban anteriormente, pois eliminar especies que non son autóctonas, invasoras, etcétera, limpieza desa zona, pois, bueno, co obxectivo de poder declarar a zona ENIL, espacio natural de interés local. Outra das accións importantes é a C8, que é un arboretum, esa é unha acción que está xa integrada, colócase entre o que é a actividade industrial do polígono das Gándaras e o ENIL. Como podedes observar, chega hasta o acceso que une o polígono das Gándaras co polígono do Ceao. Son un total de 5 hectáreas, donde o que se fai é reproducir 5 bosques autóctonos de Galicia, de distintas especies ou distintas características, como son bosque de ribeira, cerqueiral, bosque mediterráneo, carballo común, etcétera. A eso se une, zonas ou plantas aromáticas ou arbustivas que están metidas polo medio deses bosques representativos. Todas estas zonas, agora mesmo, están protegidas e valadas para evitar actos vandálicos, basicamente, pero a medida que as árbores vayan medrando e xa señan resistentes, evidentemente se van a abrir ao disfrute de todos os cidadáns e ao disfrute de todos os lucenses e de todas as persoas que teñan interese en visitalo. De feito, se fan accións demostrativas ou, deixáronse de facer por motivo da pandemia, da COVID, pero se estuveron facendo accións demostrativas de cursos de poda, etcétera, nos propios árbores con distintas asociacións. Despois, por último, ou como elemento máis, digamos, máis destacable, máis vistoso, é o edificio Impulso Verde, este edificio que se caracteriza porque tanto estructuralmente como os seus cerramentos están feitos con madeira, madeira laminada, os cerramentos en tableiro CLT. Ayer nunha vídeo de seguimento deste programa coa Universidade de Santiago de Compostela, todo o traballo feito por parte da Universidade, por parte da unidade de PEMADE, se está vendo os frutos que en Galicia non dispoñíamos de ninguna fábrica de tableiro de CLT, froito de accións como esta, que esta suma, non exclusiva, pero si suma, agora mesmo unha empresa líder en Galicia no sector forestal, no sector da madeira, xa iniciou a construción dunha fábrica de CLT na provincia da Coruña e que se permitirá non ter que recurrir, como tuvemos que recurrir nosotros, ao País Vasco, que era a única fábrica en España que facía este tipo de produto, para que foran os proveedores do tableiro CLT.
Isto non significa que foran proveedores que a madeira que se vai a utilizar nesa construción non seña galega, porque toda a madeira que se vai a empregar na construción deste edificio é da provincia de Lugo, en concreto de Bosques da Mariña. Non? A madeira, fíxose unha xestión para que fora así, se intentara que fora da provincia de Lugo, e a través dunha empresa ubicada na Seara, en Alfoz, madeireira de punteira no sector, pois é a que vai a suministrar toda a madeira para a parte estructural e para a parte de cerramentos en CLT do edificio. A cuberta que está diseñada nunha green shell que é madeira de eucalipto tamén vai a ser madeira da provincia de Lugo nun aserradeiro da zona de Trabada, non? O sea, entonces, era demostrar, son accións demostrativas e que a mellor forma de demostrar que dentro da provincia de Lugo somos capaces de xenerar materia prima que temos que levar a transformar fora, pero, bueno, de momento, impulsamos xa que no futuro se poida transformar dentro de Galicia e facer edificacións deste estilo. Esta edificación se vai a caracterizar tamén por unha serie de selos de eficiencia enerxética, como é o selo de edificio verde ou como é o selo de FSC, de xestión sostenible da madeira, non? O sea, contactou con nos a FSC España, estaban moi interesados en que pudiéramos certificar e ao final, vamos a facer unha auditoría de certificación en FSC, que nos vai a permitir garantizar que toda a madeira que se vai a utilizar é madeira con selo FSC, que é madeira que ten unha xestión sostible, unha xestión medioambiental da mesma. Aí, como podedes ver, o edificio xa se empezou, que era un dos grandes retos que tiñamos, que era o comenzo da edificación. A principios deste mes, o día 2 ou 3 deste mes, se botou o hormigón. Ese vai ser o único elemento de formigón que hai no edificio, que é a cimentación e a soleira. A partir de aí, o hormigón desaparece, non se vai a pregar máis formigón en toda a obra, non? A diferencia do resto de obras habituales, ese é o único formigón que vai haber nesa edificación. Ao final, que teremos? Teremos un edificio de 4 paltas en altura, de 677 metros cuadrados, que toda a súa materia prima é local, kilómetro cero, polo tanto, non xenera CO2, madeira de Galicia, pizarra galega, un edificio con aforro enerxético debido á súa orientación, a produción de enerxía fotovoltaica, como podes ver nas cubertas, leva paneles de produción de enerxía fotovoltaica, leva unha caldeira de biomasa que será alimentada coas cultivos enerxéticos que temos nunha das accións do polígono das Gándaras, recuperación de calor por ventilación, sistemas de aforro de auga, xardíns verticales. O sea, un edificio totalmente innovador en España pola característica constructiva, así como pola súa xestión enerxética. Isto un pouco, aí tedes as accións de monotorización que se van a facer no edificio, desde produción de enerxía fotovoltaica, temperatura interior, humidade, o habitual nestos casos, que nos vai a permitir regular os sistemas de xeneración de enerxía e de refrigeración con dous obxectivos fundamentalmente. O aforro enerxético de enerxía e un confort en canto a confort térmico, calidade do aire, algo que nestas datas estamos moi concienciados e moi preocupados, así como confort lumínico para evitar a contaminación lumínica. Este un pouco, o contido deste programa LIFE, a evolución que tuvo hasta a data de hoxe, esperemos que siga o que nos queda por finalizar, que son o edificio, por finalizar as zonas de confort climática, por acabar de divulgar o catálogo de solucións constructivas. O sea, estamos dando os últimos pasos en todo eso para poder chegar a finales do ano que ven co proxecto totalmente pechado, totalmente finalizado. Miguel, moitas gracias por explicarnos con tanta claridade a trayectoria deste proxecto e cal é o momento actual no que se atopa. E o terceiro, o último proxecto LIFE que temos neste territorio que lidera a propia Diputación Provincial, o LIFE in Common Land, na Serra do Xistral, que ten como socio a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade de Coruña. Para facernos presentación deste
deste proxecto LIFE, lle cedemos a palabra a Luís Fernández Reija, que é xefe de Servicio de Medio Ambiente da Diputación Provincial de Lugo, que nos vai a expoñer tamén as novidades sobre este proxecto para coñecer cal é o momento no que se atopa. Luís, cando queiras. Moi ben, moitas gracias, deputada, tamén o deputado da área, e agradecer o esforzo da compañeira Andrea para a organización desta xuntanza que, como comprenderán, na situación actual pois é bastante complicado. Non? Como ben decía Miguel, a antítese do proxecto do Concello de Lugo é o noso está baseado no rural, na conservación de hábitats prioritarios existentes no cordal do Sistral, da Serra do Sistral. Non? Concretamente, o que pretendemos é poñer en valor de conservar os hábitats prioritarios ou protegidos pola Directiva Europea 4020, queirogais húmedos, 7130, turbeiras de cobertor e 7110, as turbeiras altas activas. O proxecto, como se lles comentaba, está centrado no cordal do Sistral, recolle os concellos de Abadín, Muras, Ourol, o Varadouro e, finalmente, un monte comunal en Viveiro. Este proxecto conta con un orzamento aproximado duns 2 millóns de euros, dos cales un 75% veu aportado pola Unión Europea, os outros 25% foi repartido polos 3 socios do proxecto. Como lles decía, a adaptación do proxecto intégrase nesta serra do Sistral, habrán máis ou menos unhas 10.500 hectáreas e intégrase completamente tanto na zona de especial conservación da Rede Natura 2000 da Serra do Sistral como na rede da biosfera, a reserva da biosfera Terras do Miño. É un proxecto europeo vinculado á natureza, confinanciado polo programa LIFE, que participan, como se dicía, a Deputación de Lugo como socio beneficiario coordinador e a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade da Coruña como beneficiario. É que unha das partes máis importantes deste proxecto son as comunidades de montes, os montes veciñais en Mao Común, e que contamos neste proxecto coa participación de 11 comunidades de montes. Como lles decía, os obxectivos son mellorar o estado de conservación dos hábitats prioritarios, desenvolver e aplicar un modelo de xestión baseado en resultados de conservación que derivará nun sistema de pagos por resultados de conservación, aumentar a superficie de ocupación dos hábitats, difundir e transferir as medidas demostrativas de xestión e tamén sensibilizar sobre os servicios ecosistémicos proporcionados por tubeiras e queirogais sobre os montes veciñais en Mao Común. Mais polo miúdo, para alcanzar estes obxectivos, é importantísimo traballar man a mao cos comunidades de montes. Son os protagonistas dos proxectos, xa que son os propietarios dos terrenos nos que se desenvolve, onde viven, os propios comuneiros funcionan como xestores dese hábitat. Son os coñecedores do medio, os maiores coñecedores do medio, e os que realizan ou poden realizar un manexo que xeración tras xeración están conservando estes hábitats e que poden manter estes hábitats funcionando como a todo agora mediante as actividades de conservación tradicional. O proxecto, un poquito antes, por favor, aí. O proxecto comeza o ano 2017, a finais dese ano, e neste momento, que é un pouco que queríamos trasladar nesta presentación, en que estado de situación está o proxecto, todas as acciones preparatorias están finalizadas, excepto a A4, que é a aprobación dos proxectos de ordenación forestal, que agora explicaré un pouquiño, que son un pouquiño singulares. Pues estamos pendientes estaba a piques de rematar esa acción A4, da aprobación dos proxectos de ordenación. O proxecto finaliza o ano 2022 coa implementación do sistema de pagos por resultados de conservación que estarán baseados na avaliación do estado de conservación dos 3 hábitats de interés comunitario.
En relación ás accións preparatorias, como lles decía, culminan coa aprobación están prácticamente todas finalizadas, salvo estas aprobacións dos proxectos de ordenación. Estas accións preparatorias culminan coa aprobación dos proxectos de ordenación de cada monte. Estes documentos integran o modelo de xestión, por eso dicía que son un pouco peculiares, non son como todos os proxectos de ordenación forestal vinculados ou que son exixibles por calquera monte, senón que estes documentos integran un modelo de xestión baseado en resultados de conservación, os que os fan totalmente innovadores. Todos os proxectos presentan un cuartel de ordenación con obxectivo protector, no que se engloban as superficies dos montes con presenza dos hábitats de interés comunitario. Estes cuartais levan asociado un modelo selvícola xerado tamén especificamente no marco do noso proxecto, para a conservación destes mosaicos agroturbosos e unha serie de accións demostrativas planificadas para a mellora e restauración destes hábitats. Un pouquiño anterior, por favor. Aí temos un exemplo destes proxectos de ordenación forestal un pouco singulares, non? Vemos aí como nesa captura da pantalla, vedes como se ten en conta a conservación de mosaicos de turbeiras, os quirogais húmidos que teñen presencia de Erica macallana. A día de hoxe, 8 dos proxectos de ordenación xa foron redactados con metodoloxía LIFE in Common Land e 7 deles foron financiados polo proxecto LIFE. Todos eles foron subidos á plataforma Sorfor en decembro do ano 19 e actualmente atopas en diferentes fases da súa aprobación. 7 deles, dos 8, están aprobados polas comunidades de montes correspondientes e presentados no rexistro, a falta de aprobación por parte da Consellería de Medio Rural. O proxecto de ordenación de Silán está pendente da Comunidade de Montes de Silán, está pendente de aprobación por parte da Comunidade de Montes, a asamblea que está posposta por motivos da emerxencia sanitaria. No caso de Boimente, da Comunidade de Boimente, xa ten o proxecto de ordenación que foi redactado no marco do noso proxecto vixente e o de Miñotos está en proceso de redacción. No caso da Comunidade de Montes de Montouto, a Comunidade de Montes está pendente da concesión dunha axuda da Xunta para a súa redacción. Esta Comunidade de Montes rexeitou que se axudara dende o proxecto LIFE porque tiña comprometido esa axuda. Se faz a favor, Andrea. Outro tipo de accións do proxecto que xa se desenvolveron son accións demostrativas de conservación. Unha parte importante do proxecto está vinculada á xestión do gando, que son un elemento fundamental para o mantemento destes hábitats prioritarios. Aquí vemos fotos do peche que se executou en Santo Tomé de Recaré, no Concello de Valadouro, durante a primavera do ano 2020. A finais do pasado novembro instalouse un peche tamén no Monte do Bullo, que é un monte veciñal en Mancomún de San Andrés de Boimente, situado no municipio de Viveiro. O obxectivo deste tipo de accións é manter o bo estado de conservación dos quirogais húmidos e as turbeiras mediante un sistema de manexo rotativo do gando e os cabalos salvaxes, xa que as bestas controlan a expansón do toxo. Estes peches permiten regular a carga bandeira en áreas de alto valor para a conservación. Neste momento, temos unha superficie de 8,70 hectáreas melloradas mediante peches realizada ou executada durante o ano 2020. Outra das accións que se levaron a cabo durante o mes de setembro deste ano, que é o momento óptimo na zona para realizar tarefas onde sexa indispensable a utilización de maquinaria, xa que é cando o suelo está máis seco, é a roza nos montes veciñais de Vilacampa, Cadramón e Frisulfe, no Concello de Valadouro. O obxectivo destas actuacións é mellorar o estado de conservación do mosaico de queirogais húmidos e turbeiras naquelas zonas que presentan excesiva cobertura de toxo, favorecendo a recuperación destes hábitats de gran valor ecolóxico. Mediante as rozas desenvolvidas en 2020, melloráronse 67 hectáreas dos hábitats de interese comunitario. Mediante as rozas e os peches executados en 8 zonas distintas, 2 en Cadramou, 2 en Vilacampa, 2 en Fresulfe, 1 no Bullo e 1 en Santo Tomé de Recaré, lograrase unha mellora de 87,96 hectáreas de hábitats de interese comunitario durante 2020.
mediante estas actuacións, que se reparten en 56,44 hectáreas de hábitat de 40-20, 4,67 do hábitat 71-10 e 30,65 do hábitat de 71-30. Despois dos traballos de roza, unha das partes fundamentais, como lles dicía, é o mantemento. Para o mantemento dun favorable estado de conservación destas zonas depende dos comuneiros, que se sean capaz de manter o número óptimo de cabalos, a carga de gandeira suficiente, que non perxudica a ese hábitat. Xa que o pastar o toxo, os cabalos que ali se atopan, evitan o seu excesivo crecemento, o cal vai favorecer o desenvolvemento dos queirogais e das turbeiras, especies que teñen a maior capacidade de almacenar CO2 e combater o cambio climático. Vale. A avaliación do estado de conservación durante a campaña de 2019, na primavera de 2020 presentouse o informe de avaliación do estado de conservación dos hábitats de interese comunitario para toda a superficie dos montes veciñales en común participantes no proxecto, que incluído na rede Natura 2000. Para iso levouse traballo a cabo un traballo combinado empregando fotointerpretación, teledetección, traballo de campo e voz con dros. Logo cruzouse toda a información obtida no proxecto cos datos oficiais da cartografía do plan director para lograr como resultado un mapa de estados de conservación dos 3 hábitats de interés comunitario en cuestión. En cuanto ás actividades de difusión, durante o 2020 intensificouse estes traballos coa publicación de novas na web do proxecto e nas redes sociais. O proxecto Life in Common Land saiu xa en 13 artigos de prensa. Publicáronse 2 boletíns trimestrais, un sobre os montes veciñais en Mao Común e outro sobre servicios ecosistémicos. En cada monte veciñal participante no proxecto colocouse un panel explicativo, 11 en total, e cada un destes paneis amosa un mapa de situación, as singularidades características de cada monte comunal, os puntos de interese paisaxístico e patrimonial, ademais de explicar a fauna, a flora protegida e sensibilizar sobre a importancia de preservar as turbeiras e colegais húmedos. Tamén se deseñou neste apartado de difusión un xogo de naipes no marco deste proxecto, cuxo objetivo é sensibilizar o público xeral sobre a importancia de conservar a biodiversidade de xeito lúdico, que tamén tivo gran repercusión nos medios de comunicación, tanto escrita como na radio. Actualmente estamos a piques de repartir o material de difusión do proxecto entre as comunidades de montes. O Life in Common Land foi un dos proxectos seleccionados no programa EU in My Region dos 2020 Podcasts, grazas ao cal a Comisión Europea vai dar difusión e visibilidade na Unión Europea. É un programa, un concurso para realizar postais con imaxes dese lugar. Vaise participar tamén con este proxecto no Congreso Nacional de Medio Ambiente, no CONAMA 2020, coa presentación dun póster e un artigo. E tamén se vende gravar unha reportaxe sobre o proxecto para a Nos Televisión. En canto á réplica e transferencia de resultados, tivo lugar un encontro con FSC e Fundación Global Nature para analizar sinerxias co proxecto Life, Food and Biodiversity de inclusión de criterios de biodiversidade nas explotacións agroalimentarias. Neste encontro, analizouse a utilidade das etiquetas de biodiversidade para mellorar a comercialización dos produtos agrogandeiros xistral que se cultivan no espazo natural da Rede Natura 2000. E tamén, finalmente, se participou no seminario temático Discusión de modelos de gestión forestal do proxecto For Value e publicaronse 2 artigos científicos tanto en CONAMA como na revista Sevicop. Esta é un pouco a situación que está no proxecto actualmente. Un pouco o que quedaría, aparte das actuaciones de conservación que pode quedar e estas accións de preparación tamén vinculadas aos proxectos de ordenación, sería o que realizaremos desde a Diputación Provincial de cara ao ano 2022, que será o pago deses baseado en resultados de conservación, non? Como da mao dos investigadores da Universidade de Santiago, da Universidade da Coruña, avaliarase se a xestión realizada polos propios comuneiros se adapta ao que dentro do proxecto se exixe, e en base a eso se les dará un incentivo económico
que está contemplado tanto no orzamento do proxecto. Grazas pola atención. Moi ben, pois moitas gracias, Luís, a ti por esta exposición sobre o proxecto Life in Common Land na Serra do Xistral. E a continuación pois, pasamos a presentar o proxecto de hortas urbanas ecolóxicas no Parque do Río Rato e Paradai. Dende o Servicio de Medio Ambiente da Deputación de Lugo vense desenvolvendo a xestión dos hortos urbanos do Parque do Río Rato e Paradai cun proxecto que pretende acadar a mellora e a posta en valor destes espazos da institución provincial. Esta iniciativa de posta en marcha dos hortos urbanos aposta por unha xestión e un modo de vida relacionado coa agroecoloxía cos seguintes obxectivos que lles vamos a describir agora. Primeiro, proporcionar ás persoas, colectivos e colexios espazos libres, espazos alternativos que lles permitan realizar actividades físicas e mentais en contacto coa natureza, mellorando así a súa calidade de vida e fomentando unha alimentación e hábitos de vida saudable, así como dar a coñecer aos usuarios as boas prácticas agrícolas. Tamén persegue o obxectivo de ofrecer un espazo de lecer e actividade para todos aqueles veciños e veciñas do Concello de Lugo e arredores que resulten beneficiarios deste servicio e tamén fomentar a participación cidadá e o desenvolvemento sostible xerando espazos de biodiversidade de acordo co Plan de Acción da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Ademais, busca promover boas prácticas agrarias como a agricultura ecolóxica, onde se contempla o aproveitamento dos residuos orgánicos, o aforro de auga, os manexos tradicionais, o uso de variedades locais, entre outros, e promove unha alimentación e hábitos de vida máis saudables. Persegue tamén impulsar un maior coñecemento e respeto polo medio ambiente, ademais de promover a horticultura didáctica de cara á comunidade educativa. Dentro das medidas que forman parte deste proceso de xestión, executáronse unha serie de obras, de actuacións para acadar a adecuación dos hortos urbanos ao obxectivo que se mencionaba anteriormente, relativo á xestión e ao modo de vida relacionado coa agroecoloxía. Estas últimas semanas xa se pudo abrir a convocatoria para que os usuarios destes hortos dos últimos anos poideran solicitar o uso destes novos hortos no Río Rato. Finalmente, foron máis de 50 persoas as que xa eran usuarias de hortos e que solicitaron de novo un horto para os vindeiros 2 anos, o cal se lles vai a notificar xa nos próximos días. E a continuación, pois, lle cedo de novo a palabra a Luís Fernández Reijo, xefe de Servicio de Medio Ambiente, para que nos expoña as principais novedades deste proxecto. Luís, tes a palabra. Grazas de novo, deputada. Espero que con esta, aínda que é unha intervención bastante breve, pois tamén aclarar algún tipo de dúbida ante un pouco o que pretendemos desde o área de medio ambiente, non? Como ben decía a diputada, os obxectivos que pretendíamos cos actuacións a desenvolver no Parque do Río Rato era un pouco recuperar ese espírito un pouco que foi o inicio deles, non? Promover un contacto coa natureza, a calidade de vida e hábitos saludables entre as persoas, colectivos e estudantes, un espazo para actividades libres e de lecer para os usuarios, a maiores do que se viña desenvolvendo, pois optar por unha promoción e difusión da agricultura ecolóxica. Creemos que pode ser tanto unha vía para que a xente coñeza unha alimentación e uns traballos diferentes, e tamén incluso para que a xente poida ter unhas nocións para incluso poder emprender, non? Que é algo do que na próxima xestión tamén se contempla, e falarei agora ao final da miña intervención. Fixar un pouco as bases para a alimentación e hábitos saudables, otorgarlles aos que sexan usuarios dos hortos unha formación, unha difusión, un asesoramento para a realización de cultivos agrícolas do punto de vista ecolóxico, e tamén unha produción de alimentos saudables para o consumo das familias.
Do mesmo xeito, pois, o fomento da participación cidadana no desenvolvemento sostible mediante espazos que fomenten a biodiversidade. Todo isto en consonancia co Plan de Acción da Reserva de Biosfera Terras do Miño. A verdade é que desde o área de medio ambiente, cando nos recibimos o encargo de desenvolver este proxecto, foi unha tarea bastante ardua, porque un pouco os usuarios que eran deses hortos non estaban moi ben identificados. Fixemos un traballo de identificación bastante pesaroso, porque, bueno, pasamos de unhas listaxes de aproximadamente 300 persoas a unha listaxe final de unhas 55, 60, segundo os requerimentos que tiñamos no regulamento ou ordenanza que aprobamos no pleno desta corporación. Dende aí, a nosa intención era remodelar eses hortos que había nese momento para que a xente pudera ter uns hortos mellores e unhos hortos que puderan realizarse prácticas con ese espírito, o espírito da agricultura ecolóxica. Na remodelación que se efectuou desde o área de medio ambiente, procedeuse a creación e delimitación de hortos uniformes. Eso non era así na anterior situación. Cada un tiña un tamaño diferente, o cal supoñía un acarreo comparativo para todos os usuarios. Un usuario tiña hortos moi grandes e outra xente non tiña hortos moi pequenos. Realizorse o abonado, elaboreo e retirada de pedras do terreo. Tamén foi unha labor bastante complicada, porque ali atopábamos peches feitos por cada usuario como quería, entón ese traballo tamén foi complicado. Despois, unha demanda que nos trasladaron os usuarios era a instalación e a mellora dos sistemas de rega. Non existía o que se instalou agora, que son un sistema de un grifo para cada dos hortos, o cal facilita a rega e os traballos por parte dos usuarios. Antes, en algunha ocasión, tiñan aljibes, ou cando tiñan auga, ben, e cando non tiñan auga, tiñan que buscar outras alternativas. E despois tamén buscouse unha solución á zona de Paradai, que carecían antes da entrada no Servicio de Medio Ambiente de depósitos de auga, e entonces agora teñen que ir a buscar auga ao rego que por ali pasa. Entonces agora neste momento se instalaron varios depósitos ou aljibes de auga para que teñan máis facilidade para poder realizar os seus traballos. Desde logo, no proxecto que elaboramos, perseguimos a integración paisexística dos elementos coa zona, mellorar a accesibilidade coa creación de camiños interiores e camiños perimetrais, e tamén queríamos provocar unha maior convivencia social mediante a creación dunha zona común, unha zona merendeiro, e tamén coa dotación de aseos, que naquele momento, cando collemos os hortos, non existían aseos portátiles nesa zona. Ben, aí lles mostramos un pouco a actuación, como quedaron distribuídos os hortos no Parque de Paradai. Derivaron en 34 hortos, e nesta imaxe que aquí ven, os 150 hortos do mesmo tamaño, máis dous áreas adaptadas, unha adaptada para que esa azul que ven na fotografía abaixo a dereita, esa sería unha zona adaptada para persoas que teñan mobilidade reducida, e unha zona adaptada para escolares ou grupos de pequenos que quixeran acudir a practicar unha horta ecolóxica. Como lles digo, derivaron estas actuacións en 150 hortos que teñen unhas dimensións de 6 por 5 metros, instalouse 20 composteiros, xa que unha das pretensións que temos é promover a compostaxe, un panel informativo, 2 mesas picnic, 25 mesas adaptadas, semilleiros para persoas con pouca mobilidade, e unha área de 6 por 10 metros para hortos para escolares. Este proxecto remata
con unha adxudicación, e como decía a deputada, o pasado luz realizamos a primeira adxudicación aos primeiros 55 usuarios, que eran xa usuarios previamente. De cara ao mes de xaneiro temos preparado un proceso de concorrencia para toda a cidadanía de Lugo e os seus concellos limítrofes, no cal primará os criterios de carácter social. Temos unha puntuación preparada para a xente que este en situación de desemprego ou con problemas que teñen unha maior puntuación, e tamén se forman parte de algún colectivo asociativo vinculado a o que sexa, tamén que teñan algunha puntuación maior. Esas bases serán publicadas, polo tanto, no boletín oficial da provincia e serán públicas para todos os cidadáns que queiran acudir, non? Quedarán logo por repartir 119 hortos. Na Xunta de Goberno do pasado venres aprobouse os pregos que rexerán a contratación dunha empresa que nos axudará a xestionar estes hortos en certa maneira. Pretendíamos outorgar aos usuarios dos hortos de persoal técnico especialista neste tema, que se poda asesorar, que lles dé a formación e que axuden no mantemento aos usuarios no mantemento dos seus hortos. Exíxese neste prego a presencia dun técnico, como mínimo, un xardiñeiro e un monitor de tempo libre. Vaise proporcionar esta empresa que se axudique, proporcionará material de traballo, formación, guías propias e específicas de agricultura ecolóxica aos usuarios. E tamén terá como obriga un mínimo de obradoiros e actividades de cultivo para colexios e deberán de atender e acompañar de xeito continuo os usuarios dos hortos. Tamén prepararás un programa formativo para as persoas que estén interesados nestes hortos e que non sexan usuarios, tanto os usuarios como non usuarios, que serán tamén públicos. Finalmente, facer un resumo da inversión que se fixo neste espazo. Empezouse, como comentaba, a adecuación e remodelación do espazo dos hortos, que tivo un orzamento de uns 78.000 euros. Procedeuse a licitación do lugamento de varios sanitarios que tamén afectaban na zona do Rato e de Paradai e tamén nos hortos urbanos por 3 anos. O servicio tanto de limpeza como de dotación destes baños por 28.000 euros. E estáse procedendo a adxudicar ese servizo de dinamización e posta a valor das hortos urbanos, que durará 2 anos. E pola miña banda, aberto as preguntas que se me queiran efectuar. Ten algunha pregunta que desexe facer sobre este proxecto de hortos urbanos? Ben, non vexo ninguna man levantada, co que pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 9, que é a presentación dos resultados dos campus de emprendemento sostible nas reservas da biosfera Terras do Miño e Ancares Lucenses e das colaboracións internacionais. Como xa saben vostedes, o proxecto dos campus de emprendemento sostible é unha iniciativa que amosa a aposta das reservas da biosfera de Terras do Miño e dos Ancares Lucenses pola cultura emprendedora, pola creación de postos de traballo, para combater o despoboamento rural e fixar así poboación. Este campus, que se ofrece xa dende fai anos con carácter gratuito a todos os interesados, consiste, entre outras cuestións, en diferentes accións formativas das que nos vai a dar conta Andrea, e para iso lle paso a palabra. Gracias, Andrea. De emprendemento sostible comezaron a celebrarse nas dúas reservas da biosfera no ano 2013. Estes campus están dirixidos tanto á poboación en xeral como á comunidade educativa, especialmente aos ciclos de FP vencellados á área medioambiental ou incluso a alumnos de secundaria. Comezouse nas dúas últimas edicións a facer este esforzo nos centros educativos
para intentar prender a semente de emprendimento entre a mocidade da Reserva da Biosfera. Los campus de emprendemento divídense en dúas modalidades, digamos. Uns campus de motivación e xeración de ideas para as persoas que sí que queren emprender, pero non teñen moi claro a idea de negocio que queren desenvolver. Especialmente son valorados nestes campus as visitas a obradoiros da Terra Chá, que son un exemplo de empresas do rural que apostaron polo desenvolvemento económico do territorio. Por exemplo, presentamos aquí imaxes das visitas que se realizan á aldea da Fraga, en Sermade, como un modelo de diversificación do negocio de turismo rural e artesanía, a obradoiro de Idoia Cuesta, Premio Nacional de Artesanía, en Outeiro de Rei, obradoiro de instrumentos musicais de Xaneco ou a olería de Bonse de Pepa de Bonse, en Outeiro de Rei. Ademais destes cursos, digamos, de sementar o tema do emprendimento, realízanse tamén campus de maduración da idea empresarial. Xente que primeiramente fixo outro campus que xa sabe que empresa quere montar, pois se lle axuda a analizar a súa viabilidade comercial, técnica, legal, medioambiental e economía financeira. E, ademais, se fai un gran esforzo en tutorías para poder acompañar a estes emprendedores na idea de negocio. Como resultados, dicirvos que nestas 6 edicións, máis de 550 persoas pasaron polos campus de emprendemento nas dúas reservas de biosfera e que se crearon 21 empresas nos campus celebrados. Pois podemos destacar empresas de todo tipo, a Horta de San Coveiga, de produtos ecolóxicos e de proximidade, en Villalba, Esther Fernández Díaz, diseñadora de zocos, unha empresa de educación activa na natureza, que é Nenea, incluso consultorías de abogados, Melcasa Príncipe, Galimós, unha granxa de galiñas en Mos, tamén artesanías, por exemplo, Mago de Luz, de Calabazas, ou o Caserío Meiroi na Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses. Esta metodoloxía foi presentada a dous representantes de asociacións de Guatemala e Nicaragua nunha recepción oficial que fixemos coa Fundación ONG Taller de Solidaridade, que despois solicitou dous proxectos a Xunta de Galicia de Cooperación Internacional. Finalmente, esos proxectos foron concedidos. Esta metodoloxía de campus de emprendemento sostible será utilizada nestes dous proxectos que se desenvolverán no ano 2021. No curso xa 2020-2021 non puidemos comezar os campus pola situación sanitaria, pero se todo mellora, esperamos poder levar a cabo unha nova edición o ano que ven. Que no vindeiro ano podamos presentar uns novos campus de emprendemento sostible unha vez que a situación sanitaria non lo permita, pois para seguir fomentando o emprendemento, a creación de emprego e a calidade e a fixación de poboación nestas dúas reservas da biosfera. Pasamos agora a continuación ao punto 10º, que é a dación de conta da creación dunha liña de axudas en concorrencia competitiva para proxectos de posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico da reserva da biosfera. Como moitos de vostedes xa saberán, na Deputación aprobamos o pasado 30 de novembro os orzamentos para a anualidade 2001, están aprobados de xeito inicial, polo tanto, agora mesmo están en exposición pública e agardamos que entren en vigor cando lle corresponde, que a principios de xaneiro do ano 2021. Nestes orzamentos contémplase por primeira vez unha dotación orzamentaria para poder realizar unha convocatoria de subvencións en concorrencia competitiva para proxectos de posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico das reservas da biosfera que temos nesta provincia e que está xestionando a Diputación de Lugo. Esta posibilidade xa quedará incluída, ademais, coa aprobación do Plan Estratégico de Subvencións 2020-2022,
porque recolle a posibilidade de habilitar unha liña de subvencións en concorrencia para a execución de proxectos que estén contemplados no Plan de Acción da Reserva da Biosfera. O órgano que resulta competente para aprobar as bases desta convocatoria pública, así como os criterios e baremos para a súa adxudicación, é a Xunta de Goberno da institución provincial e a comenzos do ano 2021 comenzaremos xa coa tramitación administrativa para poñer en marcha esta nova liña de subvencións dirixida a entidades e asociacións co obxectivo de materializar os vosos proxectos, os que estades integrados nas reservas, en favor dun desenvolvemento sostible deste territorio, do que vos manteremos tamén puntualmente informados a medida que vayan saindo os pasos para conseguir poñer en marcha estas subvencións. E no punto 11, que é unha dación de conta da actividade da Rede Española de Reservas da Biosfera, tamén lle pasamos a palabra a Andrea. Durante este ano 2020, a Rede Española de Reservas da Biosfera editou diferentes publicacións en formato digital coa colaboración de todas as reservas da Biosfera españolas, das 52. Por exemplo, todo este material está colgado, enviaremos o enlace á página web do Ministerio de Transición Ecolóxica. Un deles é o catálogo aberto de Patrimonio Cultural Inmaterial, que no caso da Reserva da Biosfera Terras do Miño, pois está representado por Lugo na cidade cantareira, tema de muiños, de mazos tamén, aí está a foto do mazo de Santa Comba, en tema de artesanía e olería de Bonxe, tema de patrimonio inmaterial, a tradición oral da relación río-home no río Miño. E, por outra banda, tamén se editou unha publicación preciosa, pero que non temos solamente tres publicacións en formato papel, que é esta introducción ao patrimonio xeolóxico de interese turístico na Rede Española de Reservas. No caso de Terras do Miño, destacouse a Terra Chá e a Serra do Xistral. Tamén quería darvos conta do acontecido na 21ª reunión do Comité Español do Programa MAB, que se celebrou en Madrid o 18 de novembro de 2020. Por unha parte, aprobouse o proxecto da Reserva da Biosfera Ribeira Sacra. Agora solamente está pendente a aprobación pola UNESCO París, polo Comité Internacional de Coordinación, probablemente en maio de 2021, se todo vai ben. E, por outra parte, tamén quería dar conta do acontecido en relación a unha solicitude de informe sobre varios proxectos mineiros na Reserva da Biosfera Terras do Miño, solicitude que partiu do Sindicato Labrego Galego e que se emitiu dende o órgano reitor da Reserva. Leo o que me transmitiron dende a Secretaría do Comité MAB. No informe do Consello Científico en relación á incidencia con número de referencia 6-2020 explotacións mineiras da Reserva da Biosfera Terras do Miño, indícase o seguinte: o informe remitido polo organismo xestor da Reserva da Biosfera Terras do Miño é completo, poñendo en evidencia a falta de información sobre a situación actual dos proxectos. O informe remitido polo organismo autonómico non aclara esta situación. É necesario recabar información sobre 1. Situación actual dos proxectos, confirmando a súa caducidade ou vixencia. 2. De estar vixente, información sobre o ámbito xeográfico e posibles afeccións sobre as distintas unidades da Reserva da Biosfera. 3. Indicar que procedimentos de avaliación ambiental se realizaron ou están en curso. 4. Indicar as medidas que se estableceron para asegurar a integridade das áreas núcleo da Reserva da Biosfera. Deste modo, dende a Secretaría do Comité, tramitouse unha solicitude de información adicional dirixida á Xunta de Galicia con data de rexistro de saída 1 de decembro de 2020. Hasta aquí o que sei ata o momento e seguiremos informando das novidades que teñamos do asunto. Graciñas, Andrea. E a continuación vamos a dar conta da actividade da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia, que con data 15 deste mes celebraba a reunión ordinaria telemática do Comité de Coordinación da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia, no que se abordaron os seguintes temas na orde do día. O primeiro deles, a proposta de constitución de grupos de traballo
Co fin de poñer a funcionar a Rede Galega de Reservas da Biosfera, a Consellería de Medio Ambiente propuxo a creación dos seguintes grupos de traballo, eran 4. Para o 50 aniversario do programa MAP, que toca celebralo no ano 2021, outro para as marcas de calidade das reservas da biosfera, un terceiro para abarcar a temática mocidade nas reservas da biosfera e un cuarto sobre gobernanza nas reservas da biosfera, a súa homoxenización da información disponible de cada unha das reservas sobre territorio, patrimonio natural e cultural, órganos de xestión e participación, plans de acción, etc. E tamén a actualización da zonificación ou ampliación dos límites das reservas. Esta última mesa, relativa á gobernanza, foi proposta polas seguintes 4 reservas da biosfera, entre as que están as dúas que xestiona esta Diputación, Terras do Miño e os Ancares Caurel, xunto coa área de Allariz e Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. As cales, o pasado xaneiro, é dicir, en xaneiro deste ano, lle solicitaban á Consellería de Medio Ambiente apoio para realizar estes traballos de rezonificación e ampliación dos seus límites, tal e como acordaramos nós nas reunións desde decembro do ano pasado, do 2019. En cada grupo de traballo estarán presentes as 6 reservas da biosfera, máis 2 persoas que vai a nomear a Consellería en función de cada temática. Tamén estaba incluído na orde do día o informe da situación da candidatura da Reserva da Biosfera da Ribeira Sacra e Serras de Oribio e Caurel polo secretario do Comité Científico Español do MAP e naquela orde do día tamén o informe sobre as ordes polas que se establecen as bases reguladoras e a convocatoria das axudas para estudios e investimentos vinculados á conservación, recuperación e rehabilitación do patrimonio natural e cultural e á sensibilización ecolóxica na rede de reservas da biosfera de Galicia. Dende a Consellería deuse conta dos importes desta convocatoria que está dirixida aos concellos situados en calquera das 6 reservas da biosfera, que ascende a 600.000 euros anuais e anunciaron que durante 2021 tiñan previsto aprobalo de novo. Por esta razón, queremos que os 26 concellos que estades neste territorio contedes con noso apoio, co apoio da institución provincial, o igual que aconteceu en ocasións anteriores e tamén para outras cuestións, para que, se o considerades, podamos axudarvos dende a área de medio ambiente, coa experiencia que teñen, para tramitar estas subvencións e preparar a documentación necesaria, as memorias, as solicitudes de permisos, etc. En definitiva, todo o que necesitedes. Por iso tamén queríamos dar conta e, ademais, facer este ofrecemento para colaborar cos concellos deste territorio na finalidade de poder acadar algunha destas achegas. E chegados ata aquí, estamos no último punto da orde do día, un pouquiño fora de hora, pero, ímonos adaptando dentro do que ven sendo habitual e nos atopamos xa en rogos e preguntas. Polo tanto, eu vos pediría que se tedes alguna cuestión que trasladarnos, mesmo sobre calquera tema do que se falou aquí ou de algunha outra cuestión que consideredes de interés, este é o momento de facelo chegar, así que quen queira tomar a palabra, que levalte a man e ya chegamos ao micrófono. Sí. Moi breve, que xa vamos fora de hora. É un tema que nos trae moi preocupados e que temos falado moitas veces nestas reunións, e é o tema do despoboamento. Cansámonos de decir a todas horas que sin fixar población non temos maneira de manter en condicións a reserva, efectivamente, e os valores que se pretende coidar. Pero todos os días estamos vendo como se están recortando servicios nos concellos pequenos e no noso rural. Fai uns meses víamos, por exemplo, nun sitio como a Parga, como se pechaba o centro médico. Este fin de semana escoitábamos como, de cara ao curso que ven, se nos anuncia que se vai a pechar o cole de Bamonde. Un cole que neste momento ten máis de 30 alumnos, que se prevé que nos próximos anos incluso incremente. É dicir, estamos pouco a pouco recortando os servicios no medio rural, co cal inevitablemente estamos vaciando. E despois sí que nos pode pasar o que se comentaba por parte de alguén que interviu, dicindo que despois pensamos que o leite nace no cartón, efectivamente, ou vamos ter que visitar os hortos do Río Rato.
Entón, eu gustaríame que desde este órgano de participación saliera un pronunciamento pedindo á Xunta que reabra o Centro de Saúde de Parga e recue na decisión, se é que está tomada, de pechar o cole de Bamonde e que desde o órgano de xestión se tome tamén ese acordo de dirixirse á Xunta. Nada máis, graciñas. Moi ben, pois moitas gracias. O Pleno Provincial pronunciouse fai algún tempo sobre o Centro Médico de Parga, entre outros, que hai na provincia. De todas formas, recollemos a cuestión que nos lanzas neste momento e recollémola na acta e se lle fará tamén chegar o órgano que toma as decisións, o órgano reitor que se celebrará a continuación. Me pedías a palabra outra vez? Ou era só o bolígrafo? Independentemente de que non sexa vinculante, que quen toma as decisións, sí que podíamos como órgano de pronunciarnos, digo eu. Sí, claro, o pronunciamento eu o entendo como recollido neste momento na acta, aí vai a constar e lle vamos a dar traslado do mesmo ao órgano reitor. Ora estamos no de participación, o órgano reitor, que é o que se vai a celebrar. Pois nada, en canto rematemos aquí, daremos un espacio de uns minutos para vaciar o salón e xa empeza o seguinte. Polo tanto, xa lle damos tamén traslado. Ben, non sei se algunha persona máis. Sí. Agora vamos a atender aquelas cuestións que nos fan chegar as persoas que están conectadas telemáticamente a esta xuntanza. Xusto, pois a través do chat do YouTube, a Sociedade Micolóxica Lucus volve, ten unha solicitude, unha suxerencia, volve sobre o tema dos hortos do rato. Solicitan que todas as actuacións que ali se realicen sexan totalmente respetuosas co medio natural, que se controlen periódicamente, non só as hortas en sí, senón tamén a contorna, os bosques, muros, camiños tradicionais e mananciais que ali existen nesta zona de tanta riqueza. E ofrecen tamén a súa colaboración permanente para este tema. É a única... Ben, por contestarlle a Sociedade Micolóxica Lucus, agradecer o seu ofrecemento. Antes facíamos mención a que os hortos urbanos emanan tamén dun regulamento, teñen un regulamento, unha base, unha ordenanza reguladora, e nesa ordenanza reguladora recóllese que todas unha serie de articulado, que todas as actividades que ali se executen ou se realicen teñen que ser respectuosas co medio ambiente. Entón, eu remito a Sociedade Micolóxica Lucus a que vayan á publicación do Boletín Oficial da Provincia para que vexan esa circunstancia. Era a única cuestión que nos plantexaban, verdade? Sí. Moi ben, pois non sei se algún dos presentes quere engadir algo máis. Non? Bueno, pois como... sí, ali vexo unha man. Y quedó en acta el tema del horario de estas reuniones. La mayoría de la gente no trabaja en la administración, con lo cual en horario de mañana una reunión, en horario de tarde otra, en horario de trabajo para mucha gente es complicado. No sé qué valoración tuvieron el año pasado para continuar con este horario. Sí, non fixemos unha valoración, somos conscientes do que nos dixeron o ano pasado e sabemos o que está acontecendo, pero esta situación nos obriga a utilizar os espacios públicos dos que dispoñemos dunha forma que non é discrecional, polo tanto temos que adaptarnos. A verdade é que non tivemos outro espacio no que poder reunirnos e facer ademais a retransmisión en directo para que outras persoas se poidan achegar e non había días nin horarios libres máis adaptados que este, de aí que nos viramos na obliga, non porque non quixéramos facelo de outro xeito, pero bueno, esta situación nos afecta a todos e tamén hasta para os horarios de celebración, o galla que no 2021 non esteñamos nesta situación e poidamos celebrar estas reunións nun horario que sexa máis accesible para todos. Gracias. Moi ben, pois rematamos entón. Moitas gracias a todas e a todos, e se non nos vemos antes, que teñan un bo Nadal.